Durante a súa visita a Boiro, o presidente da Deputación, que tamén é secretario provincial do Partido Socialista, referiuse tamén á actualidade política do municipio e á posibilidade dunha moción de censura que aparte a José Ramón Romero da alcaldía. Valentín García valorou moi positivamente a xestión de Martiño e do seu equipo á fronte do concello, polo que, segundo el, non hai xustificación algunha para esa posible moción de censura. A moción de censura, sendo mecanismos legais que prevé a lei, hai unha cousa que está por riba da lei, non? Que é o respeto á vontade popular. Non? Decir, o pobo de Boiro creo que está moi contento coa xestión que se fai dende o Concello e, lóxicamente, usurpar de alguma maneira esa vontade aos veciños e veciñas de Boiro creo que é unha responsabilidade que finalmente non se levará a cabo. Non? Por lo tanto, esa sensibilidade creo que hai que respetala. Eu estou convencido que non será así. En calquer caso, sempre sin ningún tipo de problema. Al final, quen vai ter a voz vai ser a vila dentro de 2 anos e medio, que decidirá quen se comportou respetando a vontade da xente e que se comportou simplemente respetando os intereses partidistas e persoais. Pola súa banda, o alcalde negou que existira inactividade na xestión por parte do equipo de goberno, tal e como afirman dende a oposición. Romero pediu respeto e que lles deixen traballar polos intereses dos veciños do municipio. Este goberno non é inactivo, que todo o contrario, un goberno activo e o estamos demostrando, estamos traballando arreo e, bueno, o único que pedimos é que nos deixen traballar e xa dentro de 2 anos o pueblo de Boiro, que é moi inteligente, nos juzgará e nos renovará e melloraremos os resultados ou nos castigará. Simplemente eso. O que se pretende facer é un experimento que a xente de Boiro non está entendendo e non vai a entender.